Hola, ¿cómo están? Os pacientes que solicitan unha primeira consulta nos hospitais de Santiago esperan pola súa cita unha media de 31,5 días, 14 días menos que hai un ano. É un dos datos máis salientables do balance que hoxe presentaba o xerente da Xestión Integrada de Santiago relativo ao primeiro trimestre do ano. Segundo o informe, o tempo de agarda para as intervencións cirúrxicas manténse nos mesmos niveis que o ano pasado, pero o número de doentes que esperan para seren operados baixou nun 6%. Cada vez hai que esperar menos para ir a unha primeira consulta nos hospitais da área de Compostela. É cando menos o que di o balance da actividade asistencial no primeiro trimestre do ano que hoxe presentou o xerente da Xestión Integrada de Santiago. Luis Verde explicou que a 31 de marzo a demora media para as consultas externas era de 31,5 días, 14 días menos que un ano antes. Tamén baixa un 7,4% o número de doentes que están en lista de agarda ata quedar en menos de 1.400. En canto a actividade cirúrxica, o tempo de espera manténse en 71 días, cifra moi semellante á de 2012. Iso sí, para os pacientes máis graves, as agardas están incluso por debaixo do obxectivo marcado. Temos o compromiso de atendelas por debaixo dos 30 días. Finalizamos, rematamos o trimestre cunha demora de atención para estes pacientes de privación de 18 días, ¿vale? O sea, moi axustada e moi dentro do que é o noso objetivo, e aquelas patologías de prioridade 2, calificadas en prioridade 2, que os clínicos sitúan como de prioridade 2, en menos de 60 días e quedamos en 56 días. No primeiro trimestre do ano, houbo nos hospitais de Santiago 9.600 ingresos e o tempo de estancia media baixou ata os 8 días. Iso facilita o funcionamento ordinario do centro. Iso contribuye a que o hospital pois funcione, os nosos hospitales funcionen dun xeito máis dinámico. O repercute, lóxicamente, pois, neses pacientes que temos pendientes de ingreso en urxencias, na medida en que nos teñamos disponibles camas para hospitalización, pois os nosos pacientes ingresarán antes desde a urxencia. Tanto é así que neste período, bueno, máis de maior afluencia, pois non tivemos casos de pacientes que tuvesen que esperar de xeito significativo. Nunca os nosos pacientes superan as 24 horas para poder ingresar desde urxencias. En urxencias foron atendidas no primeiro trimestre do ano máis de 38.500 consultas e case a metade delas rexistráronse no mes de marzo, coincidindo co pico máis alto da incidencia da gripe. O mesmo aconteceu nos PACs, que superaron as 67.000 consultas. En canto aos centros de atención primaria da área de Santiago, no primeiro trimestre do ano atenderon máis de 540.000 consultas. Delas, pouco máis de 100.000 foron por cuestións administrativas. Por certo, que durante a presentación deste balance, o xerente da área de Xestión Integrada de Santiago confirmou que o clínico prevé implantar este ano dúas novas vías rápidas para o tratamento do cancro, as de melanoma e cancro de cabeza e colo. Sumaránse as de próstata, pulmón, mama e colon, que xa funcionan a pleno rendemento. Deixamos o clínico para falarlles un día máis do mal estado no que se atopan moitas rúas da cidade. Hoxe celebrouse unha xunta de goberno extraordinaria na que se aprobou un paquete de obras de mellora nalgúns puntos do ensanche que están moi deteriorados. O Executivo, que destinará a estas actuacións máis de 225.000 euros, salienta que as rúas que hai que arranxar foron reurbanizadas hai menos de 4 anos. Aínda que foron remodeladas o Aveiro do Plan E al Apolo 2010, moitas rúas do ensanche están xa deterioradas. Por iso, o Goberno local vende inicial o procedemento de contratación dun paquete de actuacións dirixidas a mellorar as beirarrúas desa zona da cidade. Nun mes, o Executivo poderá adxudicar os traballos para que comecen cando verán. As obras contarán cun orzamento que ronda os 225.000 euros e un prazo de execución de 2 meses. A actuación centrarase en 4 rúas. Fray Rosendo Salvado, hai un problema con la recogida de agua. Rúa da Rapa da Folla, hai en sentido descendente a mano derecha, pois hai unha serie de hundimientos e roturas de piezas. En la rúa de San Pedro de Mezonzo, pois hai hundimientos, pedras rotas, el aparcamiento, los lastres de granito, hundimientos generalizados. E la rúa Alfredo Barañas. Os pequenos arranxos que queden a marxe deste paquete serán executados máis adiante pola Brigada de Vías e Obras, que a día de hoxe segue executando o plan de Fochancas. Unha vez rematen, os operarios municipais traballarán tamén no Campus Sur, onde hai pendentes 12 puntos negros.
O deterioro que ten o campus universitario pues era moi grande e se había firmado un primeiro convenio que era do orden de 300 e pico mil euros e ese se levou a cabo na súa totalidade, pero co paso do tempo, porque hai que pensar que este convenio firmouse no ano 2005 e se executou cando chegamos noso goberno municipal. Unha parte. Co cual agora, pois, de alguna maneira, en aras da boa concordia entre a universidade e o propio concello, como non pode ser de outro xeito, pois trataremos de botarlle unha man máis a nosa querida universidade. Por certo, que o Concello insiste en pedir que os cidadáns informen da presenza de fochancas en calquera punto do municipio. O teléfono de contacto é o 981-528-722. E o PSOE criticou hoxe a decisión do Goberno de recortar aos 7 días as festas do Apóstolo para facer máis actividades durante a Ascensión. O socialista Xosé Baqueiro cree que a Concellería de Festas aínda está a tempo de buscar financiamento privado para alongar os festexos de xullo, porque, lembra, son os que teñen unha maior proxección internacional. O concelleiro do PSOE, Xosé Baqueiro, non está moi de acordo ca decisión do Goberno de reducir a 7 días as festas do Apóstolo para ter máis actividades na Ascensión. O edil socialista sostén cos de xullo son os festexos máis internacionais de Santiago e que merecen un maior investimento e un maior número de días. Son as festas que teñen máis proxección internacional e son as festas turísticas por excelencia. A parte dos veciños, tamén son unhas festas onde participan pois, moitísimos turistas, visitantes e tamén peregrinos. E Santiago, como sabedes, no mes de agosto convértese pois, nun fervedeiro de xente que favorece pois, moito, sobre todo en un ano de crisis, o sector hoteleiro e tamén de restauración pois, da cidade. Baqueiro cree que o Concello aínda está a tempo de pedirlle cartos a outras administracións ou a institucións privadas para que colaboren na programación do Apóstolo. En canto aos fogos, o concelleiro socialista propón destinar a ese espectáculo parte do acadado pola instalación de barracas. Ademais, o edil do PSOE considera necesario retomar a queima da fachada gótica e que a montaxe da noite do 24 de xullo se poida repetir o día seguinte como mínimo. Baqueiro agarda que non se repitan erros como os do ano pasado, cando a metade do orzamento das festas do Apóstolo foi para o concerto de Tom Jones. Máis cousas, a Escola Municipal de Música xa ten todo preparado para despedir o curso como se merece. Fará amosando a cidadanía o traballo dos últimos meses a través de actividades como concertos didácticos, unha xornada de portas abertas ou un festival de fin de curso dedicado a Disney. Xa está todo listo para despedir o curso na Escola Municipal de Música. Hoxe presentouse a programación do último trimestre ca que se pretende achegarlles aos cidadáns o traballo realizado polos alumnos ao longo de todo o ano. Unha das actividades máis salientables serán os concertos didácticos, cos que os máis pequenos poderán desfrutar da mellor música tradicional a través dun conto. Xurde como un proxecto didáctico resultado do traballo do equipo de profesores do centro dirixido aos centros de ensino de educación infantil e de primaria do Concello. Este ciclo de concertos ten por título Batalla de Naipes e será realizado polo cuarteto de música tradicional da escola. Os concertos serán a finais de maio e principios de xuño e os colexios interesados en asistir xa poden solicitalo no Departamento de Educación ou na propia escola. A programación deste último trimestre tamén inclúe o peche das clases magistrais de violín e viola, con candan seu concerto o 11 e o 12 de maio. Ademais, terá lugar o xa tradicional Día de Portas Abertas, 8 de xuño, e o Festival de Fin de Curso, que desta vez estará dedicado á música de Disney. Será no auditorio o 14 de xuño. Por último, a escola celebrará en Rianxo, na última fin de semana de maio, un encontro de agrupacións no que se darán cita a máis dun cento de alumnos. Por certo, que o próximo día 2 de maio ábrese o prazo de preinscripción para o vindeiro curso na Escola Municipal de Música. Guitarra, frauta traveseira e piano xa non contan con prazas disponibles. E lembren que xa está aberta no Paseo Central da Alameda unha nova edición da Feira do Libro, xa a número 32. 13 librerías participan nesta cita, que esta noite chega cargada de novidades e de actividades paralelas do máis atractivas. Están a tempo de visitar a feira ata o domingo. Libros infantís, de arte, literatura fantástica, novela de intriga, erótica... Nesta nova edición da Feira do Libro non se bota en falta ningún xénero e ningunha temática. E, ademais, todo cun 10% de desconto. A iso, o recinto da Alameda suma outros atractivos, actividades como recitais poéticos, presentación de libros ou encontros literarios. Unha novidade deste ano é a biblioteca infantil,
que lles permitirá aos pais disfrutar da feira con maior tranquilidade. Os pais e as nais o están agradecendo no sentido de que, bueno, ao ter pois, ese espazo na cual pois, hai xente especializada cos rapaces, pois lles permiten pois, asistir ás presentacións de libros e mesmo para poder facer as compras pois, van un poquinho máis tranquilos. E daquela, bueno, eu creo que son as melloras que realmente a xente está agradecendo. Pero esta non é a única aposta deste ano. Tamén se organizou un crossbooking ou intercambio de libros, no que se pode deixar un exemplar e coller outro. Está, bueno, funcionando moi relativamente, porque o de Cruzben xa intentouse xa moitos anos aquí en Santiago e non, aquí eu creo que a xente non está moi acostumada a eso, non? E daquela, pero bueno, é unha forma tamén de iniciarse, de que a xente pois, tamén sepa que o pode facer. Os libreiros amósanse optimistas cas vendas, pois din que por agora non difiren moito das do ano pasado. Na fin de semana achegouse moita xente ao recinto, animada, din, polo bo tempo. Onte foi bastante bo, que foi domingo, veu o bo tempo, co cal a xente animouse a sair da casa porque o sábado choveu e tal, pero vai todo moi en función do tempo que haxe. As preferencias seguen a ser, un ano máis, a novela histórica ou romántica. Non obstante, estás incrementando a venda de literatura infantil e xuvenil e dos cómics. O Hotel Monumento San Francisco acolleu esta mañá o evento Un Día de Abril. Tratábase dunha xornada organizada pola empresa Aceites Abril, que quixo amosar que non todos os aceites son iguais e non todos son aptos para cociñar os mesmos pratos. Para iso, importantes cociñeiros galegos participaron nunha cata e nun show cooking. Non só se catan os viños, tamén os aceites. Demostrou-no hoxe en Santiago a empresa Aceites Abril, unha xornada na que quixo amosarlles aos seus clientes que cada prato ten o seu tipo de aceite idóneo. A firma ourensá presentou tres variedades diferentes, cada unha coas súas características. Tenemos el arbequina, que es de la arbeca de Lérida, es un aceite moi dulce, unha aceituna, bueno, chiquitina, y eso, para el paladar, pues, para la gente que no le gusta que se agarre mucho el aceite, típico picual, pues la verdad que marida muy bien eso, para repostería y para platos que no queremos un sabor muy fuerte del aceite. Luego está en el otro lado el picual, que el 80% de los olivares de España son picual, es el aceite típico de Andalucía que te tomas pues en la tostada y que se agarra mucho en la garganta porque es un fuerte sabor a aceite de oliva. A cata foi dirixida por Dani Guzmán, responsable de Nova Restaurante de Ourense. O cociñeiro deu conta dos distintos aromas e matices destes aceites e explicou cal é o proceso dende que se recolle a aceituna ata que chega o consumidor en forma de ouro líquido. Un show cooking completou a xornada dirixido por Miguel Mosteiro. O cociñeiro de Deleitarte realizou en situ dous pratos, empregando diferentes aceites. Utilizar noutro plato un monomarietal, que vai ser un aceite arbequina, un aceite suave, un aceite que non mata os sabores do marisco, sino que lles axuda e lles acompaña. Aceites Abril leva 51 anos de actividade desde Galicia, centrada na elaboración, envasado e produción de aceites alimentarios. A firma conta cunha tenda online propia. Imos xa chegar tamén un apunte do eido da economía. O Banco Etxeberria presentou hoxe o seu plan de expansión que pon en marcha despois de que o venezolán Banesco se fixera con case o 70% das súas accións. O obxectivo é multiplicar a súa cota de mercado e para iso o primeiro paso será abrir 70 novas oficinas en Galicia. Multiplicar por tres a súa cota de mercado para xestionar máis de 2.000 millóns de euros de balance no prazo de 2 anos é o obxectivo do Banco Etxeberria, que hoxe presentou o plan de expansión que pon en marcha despois de que a entidade venezolá Banesco se fixera con case o 70% do seu capital. A primeira medida será a apertura de 70 novas oficinas en 33 localidades galegas, o que equivale á creación de 200 postos de traballo. Ademais, o Banco Etxeberria estará atento ás novas oportunidades de negocio que tamén xorden no contexto actual, pero sempre baixo as premisas de proximidade ao cliente e rendibilidade. Valores como o servicio personal, a cercanía aos clientes, o conocer ao cliente gallego, o atenderlo. Pero, ademais destes valores moi cualitativos, tenemos hoxe unhos valores cuantitativos moi concretos. Disponemos de un ratio de liquidez superior al 40% del balance, ratio no comparable en el sistema financiero español.
Ademais, nesta nova etapa, o Banco Echeverría quere achegarse aos galegos do outro lado do Atlántico, tanto os que queren investir en mercados como Venezuela ou Brasil, como os emigrantes que queren retornar a Galicia. A entidade tamén aproveitou para anunciar que pon a disposición das empresas e familias galegas 200 millóns de euros cos que quere contribuir a facilitar os investimentos na nosa comunidade. Un compromiso con Galicia que valoraba positivamente o presidente da Xunta, que emprazou a dirección do Echeverría a continuar co seu histórico arraigo na nosa comunidade. O tempo, Alberto Núñez Feijóo agradeceu a confianza que o banco parece ter depositado no goberno galego e que demostrou converténdose o ano pasado no principal colocador da débeda da Xunta. Captó el Banco Echeverría, sin hacer ruido, algo más de 625 millones de euros de deuda pública de la Xunta de Galicia. Es verdad, queridos amigos, que captar deuda pública de la Xunta de Galicia responde a los criterios del Banco Echeverría, prudencia y confianza. Prudencia y confianza en una deuda que se paga, en una deuda que se devuelve y en una deuda que tiene detrás una administración solvente. Ademais, o presidente da Xunta salientou que proxectos como o do Banco Echeverría mandan unha mensaxe moi importante de optimismo. Para Alberto Núñez Feijóo, estes xestos contribuirán a que Galicia saia da crise máis cedo que tarde. Botamos xa un ollo á nosa axenda cultural, como sempre, con propostas moi diversas para encheren o seu tempo de lecer. Imos ver agora que nos depara o tempo pros vindeiros días. Contánnolo dende Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia estará mañá entre un anticiclón e un embolsamento de aire frío. Así os ceos presentarán intervalos anubrados, con chubascos máis probables no norte e leste da comunidade. Os ventos soprarán do nordés e as temperaturas baixarán, deixando unha sensación térmica de frío. No mércores continuará a inestabilidade por mor do aire frío e dos ventos do nordés. Os ceos estarán anubrados con chubascos intermitentes no terzo norte. As temperaturas manteránse sen cambios, salvo lixeiros ascensos na metade sur de Galicia. Para os xoves agárdanse ceos con intervalos anubrados pola mañá que tenderán a desaparecer a medida que avance o día. As temperaturas mínimas non cambiarán, pero as máximas subirán lixeiramente. Os ventos soprarán moderados do nordés. Mañá en Santiago teremos ceos con intervalos anubrados e chubascos pola mañá. Os ventos soprarán moderados do norte. As temperaturas mínimas subirán lixeiramente, pero as máximas baixarán. No mércores os ceos presentarán intervalos anubrados e os ventos soprarán moderados do norte. As temperaturas subirán lixeiramente. No xoves a situación empezará a cambiar, así os ceos presentarán intervalos anubrados pola mañá, pero quedarán despexados pola tarde. Os ventos serán moderados do nordés pola mañá e do norte pola tarde. As temperaturas mínimas manteránse sen cambios, pero as máximas subirán.
Pedras de Santiago ofreceulle a Información do Tempo. A Información do Tempo rematan as novas, unhas felicitacións de cumpreanos e regresamos nun minuto co Pregunteiro, non se movan.